Galicia. Eva, contanos. No, estamos a piques, no, xa chegamos, Juan Fuentes, teño aquí a Cristian, Cristian que está ao borde do infarto. Cristian, dame a man, vamos a baixar. Cuidado, hai un escalón, baixamos, aí está. Vente conmigo. Ven conmigo. Estás nervioso? Sí. Veña, relájate, collemos aire. E cando eu che diga, quitas o antifaz, vale? Estás, Cristian? Pois quitamos antifaz, benvido ao Aeródromo Militar de Santiago. Presento xa a Pedro Juan, que é o coronel daqui. Encantado. E ele é, porque eu perdo menos rangos, é? Fernando, oficial mayor. Suboficial maior Fernando. Encantado. Nos han dicho que te gustan mucho los aviones, ¿no? Pues vamos a presentarte unas personas que te van a llevar a un avión y vas a poder verlo de cerca. ¿Vas a querer entrar dentro también? Sí, claro. Vamos para allá, ¿no? Nos vamos moviendo. Ai, Dios mío, estou eu máis nerviosa que a ti, Cristian. Pero ti vistes onde estás? Ai, espera, ese cadro no. Ai, por que non ten as gafas? Espera, pon as gafas. Oh, Ahora, sí, pero, hostia. ahora moito mellor. Ahora ves. Vexo, vexo. Vena, vamos por aquí. Vamos por aquí, presento xa a tripulación. Hola, que tal? Bienvenido. Mucho gusto. Hola, Cristian, yo soy Mónica. Encantado. Bueno, Que mar... que che gustan os avións, non? Pois se queres vamos ver este, que é un avión contra incendios, sirve para os incendios forestais, é unha das tres especialidades que poden escoller os pilotos á hora de graduarse. Poden escoller entre caza de combate, ala de transporte e avión contra incendios. Para min é dos que máis mérito teñen por labor que fan e demais, a verdade é que sí. Cristian, vas poder subir no avión. Poñerte aos mandos do avión. Hostia. E todo isto gracias a quen? A túa nai. A miña nai. Eh? Solo se lle ocurre a ela. Estás contento? Estás feliz? Fíxoche ilusión? Di a verdad, por favor. É que non teño palabras xa, o sea, non me dan Che dá chegado o avión. Non me dá a neurona pa. É moi grande esta pista xa, eh. Mira, onte foi o teu aniversario, fixestes 22 anazos e eu creo que esta sorpresa é máis que merecida. A verdade é que sí. O sea, sí que non me esperaba. Mira, temos ali xente esperando, os que están esperando que son os O destacamento do Grupo 43 de Forzas Aéreas, entre eles temos a tripulación de terra, o mecánico de vuelo e un dos pilotos, que vos vai explicar moi ben todo o funcionamento do avión. Que maravilla. É que ti perdestes unha cousa, Cristian, pero é que cando entramos aquí, ti claro, ti viñes co antifaz, pero entramos e unha persona na entrada fíxonos así. Xa a entrar directamente. Así ao entrar dixen, foi cando dixen: "Ostras, que dixestes ti, sí. que pasou?" Sí, que me Entonces, ti tes que practicar ese saludo para saludar ahora ali. Faino aí un pouco, veña, va. Como é, como é? Aí está. Fixo ben? Mais ou menos. No, teño que cruzar a dereita. Ai, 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 ai. Pois xa estamos chegando, tíos, como impón o avión este de cerca. De cerca é grande, non? Cuidado, eh? Sí que se ve bastante grande do que parece cando vola. Moi boas tardes. Preséntovos a Cristian. Borreguero, encantado. Encantado. Que tal? Buenas tardes, Cristian, Teniente Corral, y bienvenido a nuestro destacamento aquí en Santiago de Compostela. Buenas tardes, Brigada Ángel. Dios mío, pois puño meu está nerviosa. Que tal? Hola. Procedemos a subir a Cristian ao avión. Pues sí, o si quieres te contamos primero un poco. Este es nuestro avión de extinción de incendios, es un avión anfibio y lo utilizamos, pues hoy somos la tripulación de alarma todos nosotros y ante la llamada de un incendio pues saldríamos a volar para extinguirlo. Es un avión anfibio, como he dicho, porque puedes pegar tanto aquí desde el aeródromo en tierra, como en un pantano, en un mar, en un embalse, en cualquier medio acuático también. Y eso lo hacemos gracias a nuestros flotadores, gracias a nuestra forma aerodinámica, que es pues muy grande, y también tenemos la quilla y la forma de barco que nos permite flotar, nos da esa flotabilidad. Y O sea, este é o avión que eu que son de Rianxo, que son de mar, que vexo cando baixa, colle agua e sube, ¿no? Aquí en Galicia, desgraciadamente, hemos tenido muchos incendios, sobre todo últimamente, y entonces se nos puede ver mucho, se nos puede ver por las rías, se nos puede ver por los embalses, que hay muchos en esta zona, y aquí estamos trabajando siempre que se nos necesite. Bueno, e últimamente en Portugal, non sei si baixaste hasta En Portugal fueron dos aviones de nuestro grupo, con compañeros nuestros, y también estuvieron ayudando junto a otros países como Marruecos, como Italia, como Francia, porque la verdad es que tuvieron mucho trabajo allí. Pero bueno, ya llegaron las lluvias, llegó un tiempo beneficioso para nuestro trabajo y se acabó. Pois gran traballo que facedes, moitísimas gracias. Cristian, vas subir, pero quero que nos digas si estás feliz, si che gustou. A min encántame. Encantoume, o sea, estou máis feliz. É que non me dá pa pensalo da emoción xa. Non me dá para expresarme, en verdad que gustoume moito. Sí que estou. Pois aínda queda a maior parte, Cristian, que é subir nese avión e poñerte aos mandos e poder tocar e disfrutalo. Pois vamos. Vamos alá, veña, compañeros, por favor, subídello para arriba. Pues te vas a subir en el lado izquierdo, que es el lado del piloto, comandante que Vai subir no lado izquierdo do piloto. E con toda a broma subo eu tamén, claro. Ala, ala, ala. Aí aquí estamos. ¡Guau! ¡Guau, compañeiro, por favor, ven por aquí! Bueno, pues ahora mismo estás sentado en el puesto del comandante de la aeronave. Ahora mismo yo soy tu copiloto y tú eres quien va al mando del avión. Bueno, como ves, es un avión antiguo. Llegaron estos modelos a nuestro país en el año 1971. Entonces es todo muy analógico, muy sencillo, pero bueno, nosotros básicamente volamos en visual. Es lo bonito de nuestra misión. Nosotros volamos mirando fuera, viendo todo el paisaje, viendo las montañas, los embalses, y entonces la cabina pues es más básica que en otros aviones más modernos. Como te sintes? A ver, emocionado. Emocionado, verdad que bastante emocionado. É que estás temblando, eh? É que non contaba para nada de que fora así isto. Eu pensaba que iba a ser velos ou algo así, pero non contaba con subir Sentarte aquí. Sentarme aquí. Cristian, o problema que tiveches de vista foi o que che fastidiou este soño que era ser militar aéreo, non? Pero aparte creo que tamén tiñas outro pequeno problema, que é que tes un ril solo. Sí. Teño un ril solo que me quitaron cando era pequeno, entonces xa todo o que sea relacionado co exército non podo ir. Por eso estás estudiando o de garda forestal, porque é o que máis se parece a ser militar, poderíamos dicir. Sí, como me gustan os animais e o que máis se acerca, pois é o que estou estudiando agora, a ver se podo ir pa aí. Pois, Cristian, con nosa sección Soños en Ruta, hoxe fixemos posible que Cristian, que el que este sentado aquí neste avión do exército militar. Así que xa sabedes, si tendes algún soño, si queredes cumplir cousas, chamade o quen anda aí, como fixo a nai de Cristian, que eu diríalle algo a túa nai. Xa, a verdade que sí, o sea, solo a ella non sei nin como se lle ocurriu chamar. Pero dille que lle queres moito. Quérote moito, mamá. Aí, hombre, aí. Así como fixemos feliz hoxe a Cristian, podemos facer felices a moitos de vos que nos estades vendo, así que si queredes participar nestos soños cumplidos, chamade o quen anda aí. Eu, a verdade, que tamén estou moi emocionada, compañeiros. Si se nota, eh? Moitísimas grazas, Eva, grazas a toda a xente que fixo que fose posible este soño para Cristian, e moitísimas grazas a Cristian e a súa nai que nos chamou para facernos cómplices de cumplir este soño, que foi bonito, un momento bonito. Eu non sei as palabras a Cristian. Sí. Eu quería tirarme en paracaídas, dixo eu, deixo caer. Con paracaídas. Con paracaídas, deixo caer, nunca mellor dito. Deixo.